Na verdade, eu non deixo de sorprenderme cada vez que vostede comparece aquí, non? Por unha primeira razón, non? Certamente, señor vicepresidente, o normal sería que diante desta temática tan relevante, sin perxuizo de que o Partido Socialista faga e interpoña esta interpelación, que está moi ben traída, o certo e verdade é que se fixéramos un balance das comparecencias que ten feito vostede, pois poderíamos comprobar como casi sempre se reiteran, non? Certo e verdade é que ostentando unha responsabilidade tan grande e tan relevante para este país como é justamente a de administración local, eu o que lle fago aquí é un chamamento, se ten a ben recollelo, sin perxuizo das limitacións que temos regulamentarias para poder consumar a realidade que vostede compareza, pois, dende logo, que compareza de moto propio para que podamos rendir contas vostede e nos interlocucionar para facer un balance serio sobre o que ten pasado, pois, justamente na administración local do noso país. Digo isto porque me parece de rigor. É dicir, parece que é como a irmá pequena dunha macro consellería que vostede ostenta, non? E digo a irmá pequena porque seguramente se fixéramos un balance do sexenio dende que o Partido Popular volta a gobernar este país, pois semella que vostedes lembraronse de que había unha responsabilidade que tiña que ver cos concellos, pois pouco menos que un pouquinho antes das eleccións municipais, non? E en segundo lugar, eu non sei se vou non volver a dicir, aínda que me canse, cando vostede comparece aquí volvendo a facerlle oposición ao señor Méndez Romeu, pois está moi ben, é dicir, sigan por ese camiño. O que pasa que eu supoño, coido, que vostede xa lle fixo oposición ao señor Méndez Romeu cando o señor Méndez Romeu foi conselleiro, agora está moi ben, pero parece como unha falta de respeto a este país que 6 anos despois vostede volte aquí incluso a facer nominalmente balance de cuestións concretas dese goberno do bipartito. Digo por seriedade, é dicir, por seriedade sobre todo porque é tamén unha das partes do que se está ponendo en cuestión nestes días e que a xente está farta, farta deste xeito de facer política. Eu xa sei que volvo a decir isto e dará igual vostede volver a comparecer e volver a facer oposición ao bipartito en lugar de rendir contas do bo e do malo que vostede está xestionando, non? Respecto dese desideratum que amosou o señor Méndez Romeu que atinxe coa cooperación cos novos gobernos e demais, eu presumo que vai ser así. Presumo que vai ser así e que supoño que vostedes terán a altura de miras suficiente, dabondo, relevante deste país e, dende logo, se quitarán a camiseta do Partido Popular. Quero pensar que vai ser así e, de non selo, pois seguramente a Marea sí que acabará con vostedes democráticamente dun xeito definitivo, porque o que é evidente é que xa inmediatamente as primeiras medidas que están adoptando eses novos gobernos deste país dende logo son absolutamente satisfactorias para a xente que está sufrindo as consecuencias das políticas que vostedes tomaron. Por tanto, presumo que vostedes van quitarse a camiseta do Partido Popular, van a ter altura de miras e, por suposto, van cooperar con eses novos gobernos e van facilitar todas esas novas políticas que eses novos gobernos están ponendo en riba da mesa. Dito cal, claro, toca como facer como unha especie de balance, non, do que vostede ten feito ata aquí. E a verdade é que hai cuestións xa primeiras que chaman poderosamente a atención e que no caso de que vostede comparecer aquí para rendir contas sería, dende logo, merecente dunha rectificación pola súa banda. E falo particularmente dun problema severo, serio deste país, que é o problema de desertización que teñen, non, particularmente pois a gran maioría dos concellos deste país, que son moi pequenos, pero falo efectivamente de unha política fallida que, por máis que vostede o diga aquí mil veces, señor Rueda, é fallida e merecería que vostede replantexase o que dixo, e é que a fusión voluntaria de concellos foi un fracaso, señor Rueda. Foi un fracaso. Vostede conseguiu a fusión dun concello de xeito voluntario e foi un fracaso para unha problemática que, insisto, é moi relevante para este país. É moi relevante, pois, como está indicando o propio Consello de Europa, e vostede o sabe e antes se citou,
especialistas relevantes en materia de municipal efectivamente sinalan que a prestación de servicios públicos nos concellos que están por baixo de 10.000 habitantes se dificultan de maneira extrema e claro que hai que tomar medidas efectivamente para acadar outro tipo de relacións entre os concellos do noso país. O que pasa que eses mesmos especialistas están sinalando que a fusión voluntaria efectivamente non sirve e ademais de non servir é, insisto, un fracaso. Eu creo que a vostede honraríalle que viñera aquí pola evidencia de que é un fracaso e dixera equivocámonos nesta política. Van 6 anos e eu conseguín funcionar, por certo, concellos pequeniños. É dicir, se vostede me falase de que estamos fusionando Ferrol e Narón, pois, bueno, pois ainda tal, pero que estamos falando efectivamente de cuestións que, dende logo, son absolutamente máis que cuestionables. En segundo lugar, eu quero facer algún balance no que atañe as súas políticas, particularmente no programa 141A, do que vostedes tamén son responsables. Unha parte dese programa que denominan optimización e mellora da xestión de servicios á cidadanía, eu vou falar aquí do que eso supuxo para a administración local deste país e o que supuxo, por exemplo, en termos de traballadores e traballadoras públicas vencellados á administración local, é que efectivamente supuxo, segundo datos que xa citei pola mañan do personal do boletín, perdón, do persoal ou servicio das administracións públicas, pois efectivamente despedimentos importantes en Galicia. Pasamos de 31.563 persoas empregadas na administración local a 25.252, señor Rueda. Por tanto, tamén hai como un proceso que vostedes están seguindo efectivamente de despedimentos ou de eres pola porta de atrás que azuzan, se cabe, todavía pois máis o ciclo, non? Ou as políticas contracíclicas dunha crise que, volvo a decir, non é unha crise, non é tal, é unha estafa, non? Por tanto, lonxe de axudar o que están facendo e empobrecendo todavía máis a xente. En segundo lugar, efectivamente, aquí falouse moito das subvencións e, bueno, eu quero denunciar o que ten pasado coas subvencións primeiro pola reducción das mesmas. Segundo, seguindo todos eses datos, pasamos dunha etapa na que había un total de subvencións de 241,7 millóns de euros a, na actualidade, 93,8 millóns. É certo que neste ano, como había eleccións municipais, 113 millóns. Pero, certamente, o recorte foi masivo e, certamente, señor Rueda, o que teríamos que poñer é cuestionar o que son as subvencións e o xeito de achegar esas subvencións de maneira opaca nas administracións locais. Por que digo isto? Vostede sabe, e antes a compañera Chelo Martínez citou, pois ese dato que facilita o señor Xaquín Álvarez Corbacho, catedrático de Economía Aplicada, pois efectivamente emitiu, expediu un informe no propio Consello de Contas respecto das subvencións emitidas tanto polos gobernos do PP como por outros gobernos e efectivamente impediuse a publicación dese informe porque sacaba as cores pois efectivamente esas subvencións iban dirixidas mayoritariamente e casualmente a municipios que teñen a camiseta do Partido Popular. Efectivamente, hai cuestións que son absolutamente chamativas ou creemos que non se fixo nada por parte de vostede e deberían de replantearse como é o tema da financiación local. E financiación local xa o tratamos nunha ocasión na Comisión de Economía cando Galicia está exactamente na última posición do Estado respecto dos ingresos tributarios totais. Exactamente estamos en 376,13 euros e exactamente, señor Rueda, hai que facer pedagogía por moitos factores que tamén teñen que ver neles a cultura fiscal dos concellos para ir mudando esta realidade. Ir mudando esta realidade e deixar que efectivamente seña a través de ingresos, de ingresos propios e non, insisto, de subvencións como se está a facer, que realmente teñamos esta realidade. Datos que son bastante relevantes, por exemplo, nos municipios do noso país nos que non hai converxencia fiscal, é dicir, tan só o 35% dos municipios podemos decir que esteñen regularizada esa situación, o 65% restante non, e deses 35% dos municipios poderíamos decir que prácticamente todos son as grandes cidades. Efectivamente, despois todo o que ten que ver
con unha lei non, que vostedes non só aplaudiron, sino que consumaron en Galicia, que ten que ver efectivamente con un ataque masivo ao municipalismo deste país. E que eu certamente creo que vostedes non creen no municipio máis que como unha auténtica rede clientelar. Se non é así, non se pode entender o que están a facer. E efectivamente, políticas concretas, é dicir, todo o que ten que ver con planificación de recursos, o que ten que ver con a única vía de incineración de residuos neste país, cando se saben as consecuencias de saúde pública que ten. Non hai alternativa ni planificación por parte da Xunta de Galicia, nin siquiera permisividade para poder optar por outro modelo. Vostede falaba antes da Xencia de Benestar, a señora conselleira de Benestar compareceu pola mañana e ela mesma díxonos que se estaba falando na actualidade do 33%. Vostede se queixaba o 30% anterior, estamos no 33%. Pero non solamente eso, hai un montón de elementos que, dende logo, os novos concellos van incorporar en riba da mesa, señor conselleiro, como ten que ver, por exemplo, coa remunicipalización de servicios, e remato, unha cuestión que está reflectindo o propio Tribunal de Cuentas, as consecuencias que está tendo, por exemplo, a privatización dos servicios públicos de augas, nos que vostedes teñen que actuar de outra maneira. Por tanto, nos lamentamos, ou se quere tomar, dende logo, a palabra que o tome, pero, dende logo, creemos que debería de comparecer aquí para, polo miúdo, examinar o que se ten feito nesta materia. Nada máis e moitas gracias.